bo día a todas. Imos falar hoxe dunha das maiores injustizas e vulneración de dereitos que se está a producir no noso país, a pobreza enerxética. Consecuencia da crecente desigualdade e da inadmisible connivencia dos poderes públicos en España co oligopolio eléctrico. A pobreza enerxética está asociada indubidablemente á pobreza en xeral, pero, con todo, hai motivos para poñer acento especial neste concepto de pobreza. E o principal é que en Galicia a pobreza enerxética creceu nos últimos anos moito máis que a pobreza en xeral. A pobreza, entre os datos que temos entre 2007 e 2013, os fogares en situación de pobreza xeral multiplicáronse por 2 en Galicia, mentres que os fogares en situación de pobreza enerxética multiplicáronse por 3, chegando ao 10% no ano 2014. En todo caso, estas últimas porcentaxes establécense para os fogares que teñan unha renda disponible non superior á renda de inserción, como sabemos, 531 euros, creo que son, despois de pagar o custo da vivenda. Pero a normativa internacional máis extendida é que se considera que un fogar está en pobreza enerxética cando ten que destinar máis do 10% dos seus ingresos netos a pagar a enerxía necesaria nos fogares, despois do custo da vivenda, o sea, despois de sacar o aluguer ou a hipoteca. Se aplicamos este criterio internacional recoñecido por todas as institucións internacionais que afectan este tipo de situacións, chegaríamos a que o 20% dos fogares galegos, máis de 600.000 persoas, estarían en este momento en Galicia en pobreza enerxética. Outro dos motivos principais da pobreza enerxética é o aumento da factura de electricidade, nun 76% durante o período da crise, cando en moitos outros países europeos o incremento non pasou do 5%, como é razoable. O consumo baixou. Cando o consumo baixa, casi todos os mercados os precios baixan. Bueno, pois non. En España se incrementaron a 76%, mentres os ingresos das familias seguiron disminuindo. Toda a legislación eléctrica dos últimos 20 anos foi na liña de protexer esta verdadeira estafa que é o prezo da electricidade en España, a máis cara de Europa antes de impostos. Despois de impostos somos a cuarta, pero é que os impostos á electricidade, aunque a xente non o sabe, en países como Dinamarca e outros países son moitísimo máis altos. En España, a parte de impostos no recibo da luz é en torno ao 20%, e, por exemplo, en Dinamarca chega ao 60% do precio total. Pero que pasa? Que o custo de produción e o custo de acceso é moitísimo máis baixo que en España. A configuración do prezo de produción en España é oscura e intolerable. Só sacando a parte de produción nuclear e hidráulica do pool que determina de maneira diaria o custo do kilovatio hora, como se fai en prácticamente toda Europa, podería supor unha baixada destos custos do entorno ao 20%. Son o que todo o mundo coñece, a veces non sabe por qué, os chamados beneficios caídos do ceo para as eléctricas. É dicir, poder cobrar os kilovatios que alguna vez non costan nada ou costan no entorno do 10 ou 12 euros megavatio hora, como pasan nas nucleares, cobrarlos a 60 ou 70 euros, como está a pasar estes días, por mor deste invento do pool diario que se fai en España, cando isto non se está a facer prácticamente en ningún lado. Por outra parte, no resto de Europa hai moita máis competencia real de comercializadoras que presionan as produtoras para baixar os precios a niveis de beneficios razoables, como xa comentou o portavoz socialista. Pero aquí permitiuse a integración vertical da produción, distribución e comercialización. Nos din que son empresas diferentes. Gas Natural Fenosa Produción, Gas Natural Fenosa Distribución, Gas Natural Fenosa Comercializadora. Evidentemente son empresas diferentes. Isto, evidentemente, impide unha verdadeira competencia, cosa que non está a pasar, por exemplo, en Alemania. A presión das comercializadoras, incluso municipais e regionais, é moi forte para que os produtoras teñan que realmente reflexar no prezo o custo real de produción.
Tamén, en este país, no resto de España, atácase o autoconsumo, que restaría moitísima enerxía ao mercado diario e tiraría para baixo dos prezos. Se no mercado diario non entrara tanta enerxía, en estes momentos en torno ao 80% da enerxía que consumimos todos os días, os precios, desde logo, porque a potencia ofertada seguiría sendo a mesma, o consumo sería menor e os prezos irían hacia baixo. Pero isto non se permite. O Goberno do Partido Popular, como todos sabemos, combate de maneira decidida o autoconsumo para non poñer en risco o poder das grandes compañías para fixar prezos totalmente desmesurados que engordan as súas contas de resultados, expolian as familias e fai menos competitiva a nosa industria. E xa non falemos da parte regulada. Eu prefiro chamarle parte regulada porque moita xente chamalle peaxes, pero a maior parte dos custos reflectidos na parte regulada non teñen nada que ver cos peaxes de acceso, non teñen nada que ver co transporte, que é un custo moi pequeno, non teñen nada que ver ca distribución e con outros custos realmente aplicables ao acceso á enerxía. A maioría son realmente outro tipo de impostos, non? Como, por exemplo, o invento da transición á competencia, un invento para regalar miles de millóns de euros ás eléctricas con o concepto que a competencia, esa competencia que antes estaba a falar, iba a baixar os prezos de que se pagaba pola produción. A realidade foi todo o contrario. A realidade foi todo o contrario. Os prezos da produción seguiron subindo de maneira desmesurada e, aínda así, se lle pagaron miles de millóns ás eléctricas polos costos de traslación á competencia. Despois está a valoración dos custos da distribución. Se de verdade foran auditados de maneira independente, suporían aforros importantísimos. Nos, nas nosas estimacións, nos cálculos que estamos a facer, calculamos que se poderían baixar en torno ao 40%, máis de 3.000 millóns de euros ao ano, sobre todo en países como Galicia, donde unha parte moi importante da rede de distribución a media tensión foi pagada xa por todos os galegos no Plan Mega que se desenvolveu nos anos 90 e 2000. Isto suporía uns ahorros verdadeiramente moi importantes. Por elo, En Marea defende o control público da distribución, do mesmo xeito que o transporte. Isto abriría a posibilidade, por exemplo, como se fai en Alemania, que as distribuidoras foran de niveis regionais ou incluso comarcais ou locais. Iso si abriría a posibilidade de tarifas diferenciadas. A situación actual no Estado español non daría apertura a la posibilidade de tarifas diferenciadas según marca unha directiva moi taxativa da Unión Europea. Previamente a eso, habería que tomar o control, como se fai con transporte, que non quere decir expropiación, é control público da xestión das distribuidoras. Despois seguimos con regalos. Sempre son que todos al final pagamos no noso recibo. Contra estos miles e miles de millóns que sumamos, poden ser del orden de 15.000 millóns de euros ao ano que se regalan ás eléctricas, está a cicatería para combatir a pobreza enerxética. Cunha estimación que no decreto do bono social é de uns 300 millóns de euros ao ano e que en Galicia poderían sumar, co que nos están presentando os señores do Partido Popular, pouco máis de 1 millón de euros. A pobreza enerxética, ademais, teñen unhas consecuencias enormes na saúde. 7.000 mortes prematuras se estiman en Galicia por problemas de pobreza enerxética. Teñen un impacto gravísimo nos temas a nivel social, nos temas educativos. Os mozos e adolescentes que viven en fogares con pobreza enerxética teñen barreras moito máis fortes para poder desenvolverse no ámbito educativo. Teñen un impacto realmente, está demostrado, e moitos docentes o din, sobre o rendemento destes estudantes que habitan en este tipo de fogares. A pobreza enerxética, en tanto que pobreza, non é só unha disfunción social ou económica. Trátase principalmente dun problema ético que atenta contra a dignidade de todo ser humano. Todo isto tamén nos fai reflexionar a contraposición da realidade co que está escrito na Constitución española,
que, por exemplo, no artigo 45 afirma que os poderes públicos velarán por la utilización racional de todos os recursos naturais co fin de protexer e mellorar a calidade da vida e defender e restaurar o medio ambiente. Tamén din no artigo 51 que os poderes públicos garantirán a defensa dos consumidores e usuarios protexendo mediante procedementos eficaces a seguridade, a saúde e os lexítimos intereses económicos dos mesmos. Por elo, todas as reformas liberalizadoras que as sucesivas leis do sector eléctrico eliminaron explícitamente o concepto da suministración eléctrica como servizo público. Todo isto, según o seu criterio, vai contra estes dous preceptos da Constitución e ninguén di nada. Xa non digamos a multitud de directivas europeas que establecen a necesidade de protexer os clientes vulnerables, como as compañías eléctricas teñen que ter fondos dispoñibles para combatir a pobreza enerxética. Hai 4 ou 5 directivas que o marcan expresamente, con lo cual o Estado ten dereito a marcar todos estes procesos. O Grupo Popular deixa fora da lei todas as intervencións sobre a pobreza enerxética. Realmente desfai toda a lei. Esta xa non é unha lei de pobreza enerxética, é unha lei de enunciados teóricos sobre eficiencia enerxética sin concretar nada, sin concretar para quen, con canto diñeiro, de canto serían as axudas. Realmente é un desleixo de boas intencións sin concretar en absoluto. O sea, non vai a ter concretación orzamentaria, nin se vai saber que os fogares van a ter de verdade dereito a todo o que serían as medidas que se enuncian, xa digo, como un brindis ao sol dentro das emendas que o Partido Popular desfai toda a ILP. Por iso, desde En Marea, mantemos 21 emendas que fundamentalmente tenden a concretar tanto as persoas e os fogares que darían dereito ao bono social, que sería complementado en Galicia, como nos importes que sería. Así plantexamos que habría que ampliar os fogares que ten dereito porque, según o que na proposta actual que mantén, que é o único punto que o Partido Popular mantén o que quedaría desta lei, só chegaría ao 5% dos fogares que falamos antes, ou seja, os que están en extrema situación de vulnerabilidade e de exclusión social, deixando fora o 95% restante. Despois, concretar que a renda dispoñible sexa despois os ingresos despois dos pagos dos custos do aluguer da vivenda. Concretar tamén de maneira precisa os trámites para acceder ás axudas, porque a realidade é que, foi bochornoso escoitar ao ministro de Industria decir que unha parte maioritaria da xente que ten dereito ao bono social nin siquiera iba a enterarse de que existía ou nin siquiera iba a conseguir desenvolver os trámites para poder conseguilo. Isto é intolerable. Que se aproben decretos, que se aproben leis, dando por feito que a maioría da cidadanía implicada non vai acceder a eles. Tamén, outra das temas que nos levou a votar en contra do bono social é a ridícula límite de consumo admisible. Como vostedes saben, o límite que se establece, por exemplo, para unha persoa que vive soa nun fogar, como unha das maiores partes da xente que pode acceder a estas axudas, que serían as persoas pensionistas, as mulleres pensionistas que viven soas nun fogar galego, o límite é de 1.200 kWh. Porque, para que se fagan unha idea, e senón, cando cheguen a casa, miren os seus recibos de electricidade e de gas e miren canto consumen vostedes ao mes, tanto en enerxía eléctrica como en gas en kilovatios hora. Estos 1.200 kilovatios hora, para facerse unha idea, equivalerían ao seguinte. Esta señora podería enchufar unha estufa a media potencia, a 1.000 vatios, a 1 kilovatio, durante entre 6 e 8 horas ao día, os 5 meses do inverno, de novembro a marzo. Con esa estufa a media potencia, 8 horas en unha sola estancia do seu fogar, agotaría xa os 1.200 kWh.
que implica que a señora vai ter que ducharse en agua fría, vai ter que iluminarse con velas, non vai ter enerxía para poder esquentar a comida, etcétera, etcétera. Por eso rexeitamos esta proposta do decreto e por eso pensamos que o Goberno galego, en exercicio das competencias que lle dá o Estatuto de Autonomía de Intervención no sector enerxético, debería